Os peques do cole de Corbillón en Cambados tiveron este mércores un remate de mañá diferente ao do resto de xornadas lectivas. Membros do Obradoiro de Emprego de Garantía Xuvenil do Concello achegáronse ata o centro para explicar os beneficios dunha alimentación saudable. Nada, este é un proxecto destinado a que os rapaces pois adquiran hábitos saudables, é un proxecto que foi elaborado totalmente polos alumnos, e basicamente aprender a través do xogo, xa que eles están traballando. Bueno, o Obradoiro é de dinamización de actividades, eles plantexan un proxecto no que se pode aprender a través de actividades lúdicas. Come ben, medra mellor, como así se chama esta iniciativa, intenta a través de xogos promover este tipo de alimentación. Presentaron un xogo que é o pasapalabra alimenticio, outro é como un bingo alimenticio con, bueno, pois alimentos que ao mellor son un pouco menos coñecidos para traballar cos nenos. Tamén imitan como se foran ao mercado, que comerían eles, que irían a comprar, traballan a pirámide alimenticia tamén, pero todo sempre dunha maneira moi lúdica. Primeiro foi o cole de Santomé, agora tocou a quenda o de Corbillón, dende este obradoiro prevén poder estendelo a todos os centros educativos da localidade.